Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos unha vez máis aquí ao Radar, programa 50 desta quinta tempada, programa 50 e por consiguiente programa 250 dende que comezou este proxecto. Foi casualidade, a verdade, pero mirando onte o número de programa que iba a ser isto, fíxome ilusión ter o noso convidado de hoxe neste programa que final as cifras 50, 250, o que sei, son cifras redondas así nos programas top da televisión, da radio, sempre fan cousas especiais e tal. E bueno, foi moi ilusión ter a un amigo aquí hoxe e a máis un amigo que ven neste mes de marzo que está sendo casualidade, pero tamén estamos tendo regresos de xente que pasou pola canle anteriormente e volve outra vez por aquí, como foi o caso de Xeira Patricia e o caso de Marián, as dúas primeiras conversas deste mes de marzo, e esta visita tiña que terse dado seguramente antes, pero cuadramos agora e estou moi contento, xente, porque temos hoxe con nós a César Decenti. Que tal, tío? Moi buenas, como estás? ¿Qué tal, Boas? ¿Cómo estás? Muy bien. Sí, sí. Encantadísimo de volver a estar contigo falando un rato. Dicía eso, que Música. programa 50 da quinta tempada, programa 250 dende que empezou este proxecto. É casualidade, pero a verdade é que me fai ilusión, joder, unha cifra eso, redonda, un número especial, terte a ti aquí, ter a alguén que xa non solo pasou pola canle, senón a quen xa coincidí con el de festa, coincidín con el en concertos, funte a ver varias veces, e é como, joder, pois mira, foi casualidade, a verdade, o sea, non foi así buscado de vayas este programa, pero iba a ser así e digo, hostia, pois queda guai e aparte, joder, contigo que temos moito que falar, a última visita fora marzo do 24, casualmente 2 anos sen pasar pola calle, é moito que falar, joder, disquito novo, concertos por aí feitos, estás, joder, se pode dicir nun bo momento, non? Estás facendo cousiñas, están a cousa máis ou menos podía ser mellor seguramente, pero ben, non? Sí, eu creo que dentro da pelexia que, bueno, que temos todos os que queremos que tratamos de dedicarnos ao tema da arte, non? Da música e de todo, non? Pois creo que nunha vertiente independente, evidentemente, pois eu creo que sí. A verdade é que estou moi agradecido. Eh, Creo que tamén, non sei se o faláramos outra vez, pero creo que non pensaba, non cría en situacións nen momentos que podían cambiar a vida dunha persoa, pero sí que eu creo que no meu caso, pois, por exemplo, nun viaxe que fixen a Argentina, pois a miña mentalidade cambia eh, dunha maneira de que eu que necesito, penso que teño que traballar, que teño que perder medos, cousiñas que un ten a pesar do tempo que leva facendo este oficio, este traballo. E creo que, bueno, a xente que me sigue, non? Que me coñece, pois sí que é certo que ve que estou movéndome moito e creo que sí, non? A idea tamén era un pouco a ambición do disco, un disco ambicioso nun sentido económico. É a primeira vez que, bueno, que me meto nun embolao un disco con presuposto bastante alto, non? Polo tanto, agradecido, pero sobre todo cos pés no chan, hai moita precariedade, unha dificultade grandísima para as persoas que non entramos dentro da industria, incluso a nivel local ou a nivel regional, non? É o mesmo, non? Unha dificultade moi grande e, bueno, moita xente dirá que é porque non funciona o proxecto, pero, bueno, non creo que sexa así. Eu creo que as circunstancias
importan, e logo evidentemente ten que haber unha responsabilidade persoal de tratar de facelo mellor, quero decir, non sirve con que non tampouco é botar as culpas ao o veciño, é simplemente ter a responsabilidade de tratar de facer mellores cancións para poder reivindicar un espazo dentro da cultura, non? Sí, que moitas veces se bote a culpa, no, é cousa é a industria en xeral. Bueno, a industria tamén depende o mellor como ti queras plantexar ou cara onde queiras ir. Hai unha cousa tamén en certa maneira lóxica, se depende como queiras plantexar a túa carreira ou onde queiras tocar ou a canción que fagas ou tal, pois hai certos ámbitos nos cales sabes que vai ser máis complicado entrar, pero podes entrar noutros e hai que tamén saber un pouco pues como gestionas ti ou como queres facer, non? Sí, eu creo que, a ver, eu creo que a idade recordo con 20 anos, non? 23, 25, que o traballo, o sea, digamos, non o traballo, sino no momento no que estás da vida, non? Eh, Suxere que o mellor batallar, hai que seguir batallando defendendo as túas conviccións, o que pasa é que converteste un tipo que é máis, a expresión, non? Máis papista que el Papa, non? Polo tanto, deixas de entrar en diferentes espazos por querer ser demasiado independente, entre comillas, non? Entón, isto non o fago, isto tampouco, isto tampouco. É que, joder, eu doume conta neste tempo que levo pois entrevistando xente, coñecendo un pouco entre comillas a industria, o que se move, non a certos niveles, non non a niveles altos, pero bueno, máis ou menos pois vante contando a xente cousas e tal. E daste conta de eso que estabas a dicir, non? Que moitas veces a xente cando empeza idealiza todo dunha maneira ou pensa que as cousas son dunha maneira e co paso da idade, co paso de darte con cas paredes, co paso de reflexionar ou de ver como é a cousa, pois cambias ou reflexionas de outra maneira, non? De como facer ou como proxectar a túa carreira ou cara onde ir. Claro, eu creo que, a ver, estamos falando de cousas que en realidade, quero matizar, que tampouco tiñan ningún problema, o sea, non socavaba a túa ideoloxía ou a túa idea de vida, en fin, non estabas facendo nada malo, non? O que pasa é que sí que é certo que os tes nesa época conflúen un par de cousas. Tes un tipo sobrao, non? Ás veces, e ás veces tes un prexuízo tamén. Entón, eso é unha mezcla moi perigosa, non? Con respecto a tratar de facer algo, non? Porque eh, é complexo, non? Eu recordo que sí, que certos caminos eu non quería facer, non quería, porque creía que non eran os necesarios. O que pasa é que, claro, co tempo daste conta que, de feito, eso tamén forma parte do oficio e do traballo, non? Entón, eu, eh, sen socavar os meus principios, entre comillas, non? Creo que temos o dereito de tratar de traballar bueno, de tratar de ser felices co que nos gusta facer neste mundo cada vez un pouco máis distópico, non? É que mira, justamente por aquí pasaron nesta segunda parte da tempada este ano 2026 dous proxectos, dous grupos de Cataluña, un del Hospital Mm. de Llobregat e outro non sei se de Barcelona cidade ou a periferia, pero bueno, proxectos catalanes que me comentaban, os dous coincidían un pouco que como que en principio pues idealizabas un pouco o actuar en certos lugares ou
ou eu actúo aquí, non actúo alá, e, por exemplo, contaban un deles que estaban máis contentos, por exemplo, actuando en asociacións, en centros ocupas, en lugares nos cales as condicións técnicas ou a visibilidade ou tal non eran as que un se Sí. imagina ou ilusiona cando empeza un proxecto musical, pero que, sin embargo, tocar ali polo público, o significado, por poder tocar incluso solo simplemente, lles daba unha alegría. E un pouco tamén isto, non? Que ao final pensas certas cousas que igual diste, igual isto non, ou tal, ou quero isto, ou exijo isto, e depois simplemente o que queres é ter un lugar onde tocar, ou onde poder ensinar a tua arte e que, bueno, que gañes os cartiños ou podas vivir desto, non? Sí, eu creo, eu a ver, sin decir nomes, non? Quero decir, cando eu empezaba a tocar, eu era, sobre todo, empezaba, non? Escoitaba espazos locais, non? Que funcionaban, non? Que tocaban ali os teus ídolos, non? Sí que é certo que poste unha meta, non? Unha meta aí un pouco relativa, non? Porque non sabes se vas tocar algunha vez nesos espazos, non? Pero eu teño certas experiencias non moi positivas en algúns deses espazos, non? Locais pequeniños, locais grandes, en fin, o sea, espazos públicos, non? Donde, bueno, básicamente ti estás ilusionado, chegas alí ilusionado, tratando de facer o mellor posible. Eh, a recepción da persoa, das persoas que están que dirixen o espazo non é a mesma, non é igual de positiva, non sei, xa se sea porque están, bueno, non sei, a vida, están quemados, porque entón, claro, ti chegas a esos espazos sendo un tipo anónimo absolutamente que trata de facer música, canción propia, polo tanto, non é un tipo coñecido, non? Eso a veces, desgraciadamente sucede, non? Moitas, bueno, algunhas veces, desgraciadamente, te tratan en función do coñecido do coñecido que sexas. Em, pero neste caso sí que te levas algunha decepción. Que pasa? Que, bueno, entras me digo eu, queres entrar nesa dinámica, nese mundo, polo tanto, tamén curteste do que pasa, non? Daste conta de que, bueno, simplemente así, bueno, que non debería, pero tratas de gestionarlo da mellor maneira posible, non? Eu recordo un espazo, non vou decir o espazo, donde eu, bueno, un espazo importante, ¿no? Bonito y tal, donde realmente me trataron muy mal, muy mal. ¿Sabes? Como, bueno, é unha pena, ¿no? Porque, quero decir, imagina os espazos os que algunha vez has soñado, E, non? e Estar. chegas e te sintes unha merda. Ou te Claro, fan sentir logo unha merda. Logo tamén che digo que os espazos alternativos que se ocupas, eu toquei unha vez, fai moitos anos, eu estaba empezando a tocar, solo toquei unha vez, creo, na Casa Ocupa, pero sí que nunha Casa Ocupa, pero sí que toquei en asociacións, en moitas asociacións, e formei parte delas, etcétera, e son espazos moi amables para a música en directo, xente moi comprometida, moi cariñosa, xente que, bueno, pois que valora moitísimo o teu traballo. Logo tamén creo que, bueno, o falaba recientemente e creo que é necesario dignificar o traballo que facemos, non? Eh, con unhas condicións ne, eh, boas Hmm. para poder facer o noso traballo, porque nos
nos os músicos en xeral tratamos de ter un bon material, cada vez mellor, tratamos de tocar mellor, tratamos, etcétera. Tratamos, bueno, estas cousas que todo o mundo sabe que aparecen nas frases estas de Facebook, sabes? Pois todos, en xeral, creo que todos os músicos nos esforzamos nesa vertiente. O que pasa que, bueno, logo a hora da verdade, pois as condicións, por exemplo, económicas, ás veces non son as que deberían, non? Entre comillas. O que pasa é que, claro, alguén pode decir que dependendo da xente que ti movas, non? Creo que sí que é certo que hai un cambio dende que eu empezaba a tocar, eh, que hai un cambio non radical, pero grande. Eu empezaba a tocar por exemplo, certos os locais tiñan público, non? E o músico tiña que levar parte do público. Neste momento o músico, eu creo que en xeral, exceptuando as salas que teñen unha programación cerrada cunha cartelería desde fai tempo, que aquí hai moitas, como en Coruña hai moitas salas, hai un par delas, pero quero decir, esas salas sí que creo que, entre comillas, poden arrastrar xente independentemente a xente que poda arrastrar o músico, pero a responsabilidade non só debería de ser do músico. E logo tamén, bueno, tamén, non sei se son as horas, pero creo que estou falando demais. No, no, Que estás falando ben porque aparte eu iba a comentar un pouco tamén isto, porque sí que é verdade que, joder, eu doume conta de un tempo para aquí, de ir ás salas, de coñecer proxectos e tal, que é innegable que os músicos tedes que mover xente, que dicir, ti vas a actuar en unha cidade tes que pues, levar a túa xente ou se vas a actuar en unha cidade porque hai certo público ou pode haber certo público, pero é certo tamén que as salas teñen que ser tamén un pouco encargadas de mover ou de preocuparse de que haxa público e tamén ser conscientes de se a proposta que levas ti ou a proposta que leva X grupo ou a proposta que leva X xente encaixa na súa programación ou no lugar onde están. E é unha cousa que eu teño moi clara tamén dende un tempo para aquí, que igual depende bares que vos poidan levar a tocar ao mediodía, locales para a noite ou recinto que sexa, festivales, tamén hai que mirar unha cousa e tes que ser consciente da capacidade que ti vas a ter de que eso salga rentable. Se ti sabes que non vai ser rentable e non vas a poder facer unhas certas condicións, xa non deberías igual programar certas cousas ou non deberías xa meterte a X cousas se non podes asegurar uns certos mínimos. claro, eu creo que estou de acordo, o que pasa é que eu creo que a necesidade tamén un pouco de saír, non? Por exemplo, no meu caso, non? De saír de Galicia, non? De salir de aquí, de tocar por aí, de tratar de facer un público en outros espazos, quero decir, o sea, nos un montón de artistas de grupos, non temos unha distribuidora, non temos un punto donde alguén poña cartos nunha valla publicitaria, etcétera, non? Eso non sucede. Por exemplo, por poner un exemplo, que hai máis. Pero sí que eu creo que podo estar equivocado, pero creo o tema de coller o teu proxecto, se podes permitirte facelo, non? Sí, sí, sí. Levar o teu proxecto pois a outras cidades ou a outras comunidades que non sean a túa. Porque creo tamén que é unha maneira de abrir público. Que pasa? Que as primeiras veces, en xeral, moitas veces, non as primeiras veces, As segundas, as quero terceiras, decir, as cuartas. xente coñece, eu coñezo moita xente que agora ten un proxecto sólido, ten moita xente, ao principio costaballe moitísimo
moverse por aí tampouco metía moita xente en salas, sabes? O sea, en salas de medio aforo, fora da súa comunidade autónoma. Polo tanto, eu creo que eu aquí non sei se estou equivocado, pero é o camiño que eu decido, non? Eu creo que sí, que No, hai que sair sí, sí, entendo o que querías decir, non entendo que hai que sair e tratar de, bueno, non sempre podes sair, indudablemente, porque tens que buscar a rentabilidade do que fas, pero, por exemplo, como por poñer un exemplo que ten coa miña carreira, o falamos outra vez, eu consigo crowdfunding dese presupuesto, eu creo que, entre outras cousas, por sair fora da casa, non? Por abrir un pouco ao público, porque neste momento sí que é certo que internet nos visualiza e tal. O que pasa é que internet, nas redes sociais, nos na miña opinión, o que fan é, neste momento, é unha especie de amalgama de néboa, non? Non creo que en realidade a xente, eh, evidentemente hai casos moi grandes de xente que sí que lle funciona as redes sociais, pero non lle funciona a todo o mundo, non? O tema do directo, de coñecerte, de escoitarte, axuda a que volvan, non? o sea, eu iba non tanto por los artistas, sino por los locales bueno, que teñen que saber pois se les poden facilitar pois público ou certas cousas, ou son locales nos que dá igual quen vaya que non hai xente, pois igual esos locales non deberían programar. Por a posa parte é unha cousa de feito, aproveitar a túa mensaxe para dicirlle a todo o mundo que comeza no mundo da música ou que leva un tempiño que o que teñen que facer, lóxicamente, pois o que dicías ti, non todo o mundo ten as posibilidades e non todo o mundo pode salir, pero hai que salir a tocar. O sea, isto é absolutamente innegable. Hai casos moi concretos que porque hai cartos detrás ou porque teñen a suerte ou porque o que sexa, sen tocar en bares, sen comerse merda por España adiante, pois acaban triunfando, pero hai algo innegable, que para que algo funcione, normalmente o crowdfunding, como ti comentabas agora, o que toca, eso é así, é salir e buscar onde poder tocar e moitas veces ir a tocar a 400 kilómetros da casa e hai dúas personas, volver dentro de 2 anos e hai 15 personas e volver dentro de tal. Joder, Es, se me ven a mente dous casos moi concretos que son de dous grupos que a xente vai a coñecer segurísimo, que son Niña Polaca e La Maravillosa Orquesta del Alcohol. La Maravillosa Orquesta del Alcohol, que estiveron na Coruña fai pouquiño, encheron 2 salas Pelícano con moito tempo de antelación. A súa primeira visita fora de Burgos, da súa Burgos natal, foi no Tío Ovidio, que viñeron a tocar no Tío Ovidio fai a hostia de tempo, con non sí, máis de con 20, todo. con non máis de 20 personas. Pasou o Sí, tempo, volveron a outros sitios, volveron por aquí, foron cada vez aumentando, e agora, 15 anos despois, meten 6.000 personas en 2 noites distintas. Niña Polaca comentaban nun concerto na Mardi Gras que a primeira visita tiñan moi poca xente, a segunda tiñan como 40 personas, e na terceira visita que fixeron encheron a Mardi Gras. Non sempre é así, lóxicamente, non hai esta evolución todo o tempo, pero para que a xente se dé conta que tamén tedes que salir e a veces non funciona a cousa, pero hai que volver a probar e non desanimarse sempre cando as condicións económicas te permitan, pois, eh, facelo moitas veces, non? Que é necesario comer merda. É así. sí, claro. A verdade é que eu creo que fágome maior nese caso. Sí que é certo que comer merda, o sea, comer merda é necesario. O que pasa que Con certos límites, o sea, con certas condicións, claro. sí, sí, eu creo que sí. Eu creo que que é importante tamén cuidarse, non? Cuidarse uno mismo para tratar de poder tamén mirarse ao espello, ¿no? Porque, non? Tanto falamos
tanto criticamos, non, as malas condicións, pero logo nos mesmos nos esclavizamos, non? Eu fago unha autocrítica moi grande con a miña persoa e con o meu traballo. Que pasa? Que, bueno, eu creo que neste caso que contas, pois evidentemente que que ten un valor, non? A moda, non? A moda funcionoulle así, non? Digamos que eu non sei cales foron as súas circunstancias, pero está moi ben porque pouco a pouco va crecendo. Eu creo que un caso que non coñezo persoalmente, pero, o sea, personalmente, pero creo que o Canque é un caso parecido, nun tipo Sí. que empeza non sei que, hai un montón de xente que o sigue, que encaixa tamén a música que fai bueno, con algo que a xente lle apetece escoitar tamén. De feito, moi ben, o sea, non é unha crítica ao revés, é algo moi guai o que fai. Que pasa? Que bueno, noutros casos non é o mesmo, non é igual de bueno, que non é sinxelo tampouco, que estou non é o mesmo, Mm. simplemente, non? Creo que a pelexia diaria ou tratar de hai que tratar, bueno, de gustarche a ti mesmo, non? O que estás facendo, de tratar de sair adiante co que fas e logo tamén un pouco con unha mirada no que fas, o sea, sobre todo facer o que che gusta a ti, pero unha mirada nas circunstancias, na vida, na no público tamén, un respeto ao público é necesario quero decir, eu creo que hai que aunar un pouco todas as cousas, non é só o que ti queras facer, vale? O sea, tampouco estou falando porque creo que neste caso eu creo que na miña carreira non pasa, eu sempre fixen o que quixen facer, que é unha sorte, pero sempre quixen o que quixen facer. Quizás, non sei, por eso, bueno, as circunstancias miñas sexan as que son, pero non o sei, a verdade. Claro, é que eu creo que isto, para min, é moi complicado falar xa un pouco en que facer ou como enfocar a tua carreira ou que estilo facer ou ser fiel por completo ao que ti queres facer ou pensar o que lle pode molar ao público, porque claro, non, non fago música, non me arrisco a perder cartos grabando un disco, para min é moi complicado, pero entendo moi ben o que dis, ou creo entender moi ben o que dis, porque máis alá do que fagas, tens que estar ti contento co que fagas. O sea, ti podes adaptarte ao público, entre comillas, ou pensar que eso vai a molar, pero ao final tens que estar contento porque quen se vai a subir a defender as cancións, quen vai a escoitar as súas cancións en plataformas, ou quen vai a tal, es ti. Entón, é importante, máis alá de que fagas exactamente o que ti queres, ou te adaptes un pouquiño ao que o público pode querer, tes que estar contento do que estás a facer, mm, da maneira que sexa, xa digo, ser fiel por completo ou que digas, bueno, pois vou facer escorarme un pouquiño cara a este estilo porque sei que a xente lle vai molar e vou para aí, pero estar contento porque ao final podes te acabar queimando se non estás facendo o que ti queres de alguna maneira. Sí, eu tampouco creo que neste momento incluso o sea, fíjate o que che digo, que eu creo que neste momento me parece máis importante ter fíjate, ten que ver, ou valores democráticos, non? Valores democráticos que o mellor tratar de ser fiel ao mellor, non no meu caso, non? Pero entendo perfectamente que alguén que quera facer algo que funcione. O podo comprender, non o comparto. Pero creo que no meu caso, creo que o pasaría bastante mal, non? A idea non é asentar cátedra ni ser máis papista que el Papa, é simplemente
reflexionar sobre que, bueno, está ben que trates de facer o que che faga feliz, se pode ser, porque estou falando aquí como tal, pero quero decir, eu son, no fondo, son un privilexiado a pesar dos meus problemas, das miñas circunstancias, son un tipo bastante privilexiado, polo tanto non quero, non sei, últimamente falase con moitísima liberdade destas cousas, bueno, tamén depende da contextualización social de cada un, non? Bueno, quero decir, se na túa familia tes que coidar o teu pai que ten dependencia, a túa nai, o mellor non te podes dedicar a facer o que non tes tempo para dedicar. Por poñer un exemplo, non? Mm. Un exemplo cualquiera. Pero, pero sí que creo que é importante seguir defender isto como se fose un oficio, non? Un traballo a largo plazo e tratar de ser feliz facendo que fai un. Eu creo que é un espazo moi necesario no arte, non? Notase cando alguén está facendo algo de verdade, que o que sente no corazón, pois adiante, tío. Sí que, aparte, sí que se nota, eu cada vez son máis consciente ou vexo, sí, sou consciente de vexo, non sei exactamente como explicarlo, pero cando alguén está en riba dun escenario ou cando vexo a alguén actuar, e sinto que de verdade está disfrutando e sinto moitas veces cando en certa maneira está incómodo ou non ten a cabeza polo que sexa nese momento, porque creo que vos facedes algo en calquera dos xenos, tanto ca Sí, sí. guitarra, algo máis rockero, algo máis de salsa, da igual, o estilo que sexa, creo que ao final se acaba reflexando no que facedes o como estades, porque non hai comodidade na cabeza, se non hai comodidade no que estás a facer, se nota e acaba influindo no resultado. Sí, creo que se nota. De feito, bueno, eu, nun escenario reivindico moitísimo a verdade, non? Cando ve un tipo, bueno, gústame moitísimo Pasión, porque soy unha persona moi pasional na música, non? Falo con colegas. Creo que é moi necesario ese punto de verdade, non? Porque, por exemplo, no meu o sea, a idea, no meu caso, é tratar de contar unha historia, de que a xente se sente identificada ás veces, de que a xente se poda, o público se poda emocionar, non? Polo tanto, ese punto de emoción que eu teño é necesario, non? Esa sensación de que vou romper nun momento do concerto, non me refiro a chorar, nin me refiro a romper Hmm. nun sentido metafórico, non? Pero eu creo que está ben, non? Forma parte do espectáculo tamén, non? Que a xente reciba, como a xente recibe as túas cancións, sen ser un tipo con moita trascendencia, digamos, moi coñecido, como logo ao final do concerto, pois hai persoas que se acercan, se emocionan, ai, gustoume esta canción, que lle fas ao teu avó, etcétera, non? Eh, ou a canción que falas da túa parella, en fin, todas esas cousas, non? Ao final, creo que están removiendo algo na persoa Hmm. que tes enfrente. Creo que eso é moi importante, non? Moi importante nun momento donde creo que hai moitísima oscuridade. Hmm. Hai moi pouca luz e creo que é necesario esa luz, a luz da arte, da cultura, dos espazos
pequenos, de acercarse, de cantar cancións, de desenchufarse, cantar canción guitarra e voz, de tratar de volver un pouco tamén a esencia, non? Que, bueno, a esencia, algo, a esencia, o primordial, non? Non sei. A ver se estás de acordo con isto que eu vou a dicir, que un pensamento que eu levo moito tempo rumiando e aquí lle teño dito a uns cuantos proxectos que pasaron por aquí, non? Que creo que é como eu estou a dicir, pero ti, ca túa experiencia, co teu percorrido, a ver que pensas. E é que eu creo que máis alá da parte económica que un artista, un grupo poida gañar, que lóxicamente eso, entre comillas, é o importante porque sen os cartos non podes seguir adiante, pero obviando eso lóxico, ti acabas de comentar unha cousa que para min creo que é un dos maiores éxitos que pode ter un artista, un cantante, un grupo, que é que ti fas cancións, ti contas as túas historias, as historias de outros amigos ou historias inventadas, cada un crea como considero, como sabe facelo, pero que acabas o concerto e che vai a xente a dicir, hostia, esta canción me remueve, esta canción me recuerda a non sei quién, que bien esta canción, que eso é un éxito rotundo con palabras mayúsculas, aí en grande, non? Que é un dos maiores éxitos que podedes ter, que a xente se sinte identificada ca música que facedes. Claro, es un regalo, non? Porque é un regalo que fache, porque quero decir, eu creo que fago cancións por min, de primeiras, non? Que o falábamos antes, pero agora eu penso que fago cancións por min, porque as miñas cancións axudáronme en moitos momentos da miña vida, momentos tristes, momentos duros, a tratar de soltar esa dureza, ese momento, non? E a música segue, bueno, me recordo de adolescente chorando coa guitarra, tío, é así, non? Polo tanto, que primeiro que chegue o mensaxe, logo que a persoa se acerque e diga esto me remove, me recorda, non? Eu creo que é o poder que tenga a cultura, non? A cultura, a arte, non toda a cultura, pero, bueno, sí, toda a cultura, non quería decir toda a cultura, a arte, neste caso a música, que creo que fago, que defendo, pero eso é un regalo porque en realidade as salas as salas pequeniñas teñen esa maxia, non? Donde a xente se acerca a ti. Eu a verdade é que toco en salas grandes, pero pouquiñas veces, non? Son regalos, non? Cada vez que toco. Pero as salas pequeniñas están moi ben porque estás vendo a xente, non? Tamén hai que mirar, evidentemente a mí gustaríame chegar a máis xente, é un pouco a pelexe, pero que a sala pequeniña ten esos detalles cos que te vas para casa, xente que se emociona con unha canción que has escrito. Bueno, é algo que despois de 25 anos sigue emocionándome moitísimo, non? Eu recordo, non sei se un detalle, eh, fai un pouco da pandemia, fixen un concerto bueno, un espazo onde facíamos concertos por aquel entonces, que apoyounos moitísimo a Yo Pasta Bar, que era un restaurante italiano que había aquí na Coruña, que era un dos poucos que programaba, non? Fixemos un concerto, ao final do concerto acercouse un chaval que, bueno, dou clases de guitarra, non? Acercouse un chaval como de 20 anos, de 18, levo xa moito tempo dando clases de guitarra, acercouse e presentouse como que había sido o seu profe. Claro, non me acordaba, claro, da cara do neno de 5 ou de 6 anos que tiven, co neno de adolescente co home de 20 anos, e non me acordaba da cara xa. Em, bueno, díxome que tiña un grupo, que lle había gustado moito, que estaba tocando moito e tal. Finalmente,
cando o chaval fose saíu da porta do allo, emocioneime moitísimo, porque quero decir, son regalos, son cousiñas que, joder, está ben, non? A pesar das cousas non tan boas que a veces ten este traballo, pois tamén hai moita luz, está guai. É que, joder, eu o sinto por eso, porque ao final é moi complicado, hai moitas pelexas, hai perdas de cartos, hai gastos, hai tal e cual, e hostia, sentir que para alguén a túa música é especial, porque o que dicías ti, o sea, ao final, eu unha cousa que teño clara, é que os que facedes música e os que contades historias personais ou vos abrides ou facedes dunha maneira, o primeiro é por vos, o sea, ti dicías é por ti e é lógico porque é unha forma, o sea, ao final escribir cancións é como un diario. É como escribir un diario, pois escribes en forma de canción para liberarte dun pensamento ou para reflexionar sobre algo. Que pase, claro, unha vez que te abres, unha vez que contas algo, ver que para outra persona é especial e que a min, joder, creo que se eu fose músico podería seguir, aínda que fose duro o camiño, por saber que hai unha, dúas, tres, catro, cinco personas as que sexan que a miña música lle sirve para algo, hostia, eu é que faría que todo tivese sentido, absolutamente. Eu creo que decías o que con respecto ao que dicías, eu fai tempo que penso que que facer cancións os que as facemos, non, nos sirve tamén un pouco de tratas de es como de escribir de forma non ficticia, senón metafórica Sí. a túa historia dentro dunha canción. E é certo que eu recordo que canción, a ver, a música ten un poder, o sea, a música creo que é o único que fai a música, os olores, o que fai que viaxes no tempo, non? Con Marty McFly aí En el DeLorean. en Eloria. O que pasa é que a música, no meu caso, pois eu teño cancións bellas que me recordan a momentos. Eu fago viaxes no tempo, ás veces, cada vez que canto a canción, recórdame como estaba no momento, as persoas que estaban no meu redor, ou, por exemplo, as relacións de amor que tiñan naquel entonces, no momento que fixen a canción, como me axudou, non? Por exemplo, non? Ou incluso eh, non sei, es que está tan guai facer, o sea, poder facer cancións está moi ben. Por iso eu creo que sempre reivindicarei o feito de que os músicos teñen que facer cancións, porque eh, a canción propia sirve de catarsis para un mesmo, non? Eu falaba recientemente. E creo que é algo que non nos damos conta. Bueno, habrá moitos músicos que sí, non? Pero que eu que sepa, animo os músicos, a xente que sepa tocar algún instrumento, que se anime a facer cancións adiante, que eso é algo que que o mellor non ten moita trascendencia, o mellor non son moi coñecido, bueno, non son moi coñecido, pero sí que axúdame un pouco a sobrellevar a certas cosas da vida, non? Eu creo que sí. E hai que reivindicalo. Hai que reivindicalo porque aparte, joder, eu preguntaba nunhas conversa con un grupo valenciano con Bernal, eu lles preguntaba, decía, joder, cando vos escribides cancións, pasa o tempo, xa a vivencia que supuxo esa canción xa non está tan presente, eu lle preguntaba como facían eles para poder, entre comillas, conectar non con eso, ou como lles podía afectar, por exemplo, falar dun desamor ou dunha morte, anos despois, pois cantar esa canción. E eles me dicían un pouco dicía que ao final é algo que ti dices aí que ao momento de empezar a cantar ou recordar eso xa a túa mente volve para ese instante e que non hai que facer nada máis que simplemente volver a lembrar eso para interpretarla ca forza, ca garra ou ca emoción que nese momento cando escribiches se sinte.
E eu creo que o que dicías ti é moi importante porque ao final hai moitos casos de grupos famosos, xente que lle escriben as cancións, o fan moi ben, cantan genial e de puta madre, pero creo que a emoción ou a interpretación que podedes ter os artistas, que cantades as vosas cancións, que contades as vosas emocións, non é a mesma que pode ter alguén que canta algo que non sinte, que non viviu e que é unha cousa máis. Claro, non o sei, o sea, eu Claro, contoche eu a miña experiencia é que, o feito de facer unha canción, de contar unha historia, persoal, evidentemente, eh, o sea, é observador participante, non? El tipo está aí metido, está vivindo todo o que canta, non? Que pasa que, bueno, de feito tamén hai moita xente que tamén disfruta, non? Eu coñezo xente que fai versións que gustalle moitísimo o artista e disfruta moitísimo. O que pasa creo que non o sei, o sea, non vou entrar aí, pero creo que sí que é certo que se faz o feito de facer unha canción, non? Pois o que falábamos antes. Túa, ponte en contexto da situación ou do que estás vivindo na túa vida. Logo tamén non só é unha cuestión persoal, tamén é un pouco mirar máis aló de ti mesmo, non? E tratar de facer cancións eh, pois que axuden a outros, non? O sea, que axuden a outros, que estou un pouco vanidoso, pero creo que se me axudan a mí, porque non poden axudar a outros, non? Non o tal, sei. tal cual. Non, a verdade, o mellor é un pouco vanidoso pensar iso, pero non sei, eu creo que ás veces sí que digo, joe, pues, levo moitos anos tocando e hai a xente que lle axudan as cancións, polo tanto, pois algo estamos a facer. Non sei se moi ben ou moi mal, pero A ver, algo estamos aportando. eu creo que vanidoso non, home, non sei se pode considerar ser vanidoso, pero creo que tamén é algo o- obligatorio, quizás se pode dicir así, como o feito de que comentabas antes, oxalá estar en recintos máis, o sea, en salas máis grandes, que non sexan poucas, que sexan máis. Creo que ese tipo de pensamentos egoístas ou se lles quere chamar vanidosos, creo que tamén son necesarios para vos. Me refiro, ti estás facendo música e tes que ter un pensamento tamén deste tipo, porque senón creo que tampouco tes a motivación de poder seguir. O sea, tes que pensar que a túa música pode servir a alguén e tes que pensar que oxalá poder actuar en salas grandes ou poder facelo máis, porque senón tampouco, porque no, falta un pouco tamén de gasolina nese aspecto. Creo que son pensamentos que con certa lógica, con certa cabeza, con certo tino, pois como ti agora, que dis, hostia, as minhas cancións poden axudar a alguén, non sei se é vanidoso, con naturalidade, con respeto, pero pensalo creo que tamén é necesario para ter esa gasolina. Bueno, claro, ti pensa que en calquer traballo, en calquer, o sea, a xente quere mellorar. A ver, todos É así. queres ser encargado, queres poder É gañar así, a máis. xente quere mellorar. Eu tamén quero mellorar no meu traballo. Mellorar no meu traballo quere decir mellorar as condicións, mellorar o número de xente mellorar, entre comillas, Mellorar. que a xente que se a que se acerque máis aos meus concertos, etcétera. Polo tanto, non estás facendo nada malo en mellorar. O que pasa é cando, claro, quero decir, claro, é que en ese caso teño unha mentalidade de músico moi obrera, pero eu quero mellorar as miñas condicións, tratar de poder traballar máis en mellores condicións, non? Pero bueno, quero decir, entendo que é complexo, non? En este momento moito máis. Aparte, eh, moito máis porque, quero pensar que toda esta época
que estamos vivindo, todas estas circunstancias de oscuridade, non? Por non decir de maldade, de fascismo, van a desaparecer, será algo residual, os fascistas sempre estarán ali, O- eh, Oxalá, pero bueno, polo tanto, claro, eu creo que os actos culturais, os concertos amables, amables e non tan amables, contando situacións Hmm. que nos suceden, ¿no? Sendo conscientes do mundo do que vivimos e do que, sabes? Eh, Eu o que trato é, por exemplo, o meu último disco, Mi Guerra Mundial del Yo contra el Yo, precisamente fala de ansiedade, non? Quero decir, hoxe en día xa empezamos a normalizar o tema de que tomo algo porque teño ansiedade, non sei que, etcétera, etcétera, pero fai moitos anos, con 20 anos, eso non era así, Hmm. non? Polo tanto, quero decir que alguén poida escoitar a canción, as miñas cancións, e poda decir, bueno, isto me recorda un pouco a fai creo que, eh, fai que ti, te sentas un pouquiño mellor porque estás dando algo de luz, non? Algo de frente á oscuridade da que falaba hace un rato. Polo tanto, creo que a música é moi terapéutica, non? Hai que reivindicala e hai que facela en directo, sobre todo, eu creo que hai que facela en directo. Gústame o hai que eu sempre digo, o disco está ben, pero ven en directo, xa verás. O disco está moi ben, pero creo que en directo vamos a conectar máis, non? Creo. ese Mi Guerra Mundial del Yo contra el Yo, que durante toda a conversa debaixo da miña cámara a xente está puidendo ver a portada, ese novo disco, ese esforzo que supón gravar un disco, ese esforzo económico que supuxo tamén poder sacar, ese apoio da xente para que todo saís adiante, ese camiño ata telo aí en físico joder, o físico como mola ter un CD en físico, un vinilo, unha cousiña que poidas tocar. Despois de todo isto que estamos a falar do bonito, do malo, do camiño, das condicións, de todo isto, poder sacar isto adiante ten que sentirse como outro éxito, non? De poder facelo e poder ter un novo traballo, nova música que defender e que presentar. Sí, hombre, eu creo que seguir facendo discos, non? Creo que está é importante a nivel persoal, non? Quero decir, para poder seguir traballando, porque o falaba, quero decir, de feito, se ti tes un disco, a mí un disco me permite traballar, non? Hmm. É dicir, unha realidade, quero decir, se eu gravo disco, a partir do disco, pois podo moverme, teño certos espazos que se están un pouco máis abiertos, entre comillas, para que eu poda presentar o disco. Polo tanto, eh, hai un camino moi grande dende o primeiro disco. Teño 5 discos e participo en outros discos comunitarios, digamos, eh, síntome orgulloso sobre todo porque entendo a música como un modo de vida, non? Entón, quero decir, seguir facendo cancións que o César de 20 anos siga facendo discos, pois é importante, sobre todo por como entendo a música, non? Tratando sobre todo de facer mellores cancións, que é un pouco a meta dende o primeiro disco, non? De tratar de facer mellores cancións e de tratar de seguir adiante. Polo tanto, sí, eu reivindico tamén bastante o tema de seguir facendo discos,
físicos neste momento, pois eh, É máis eh, é máis sí, complicado. é complexo. A xente agora púsose un poquiño outra vez de moda o vinilo. Bueno, é unha bona opción. O que pasa é que, claro, un vinilo, unha edición de vinilo, pois Si son cartos tamén. son caros. Sí, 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 sí. A mí gustaríame. Pois, por exemplo, como podemos mellorar o proxecto de César de Centi, non? Porque quero decir o que falábamos antes. Pois o mellor, pois, facendo discos e vinilos, ou facendo vinilos, simplemente, ou facendo, por exemplo, non? Pero bueno, nalgunha parte do proceso tes que elexir. Como foi a grabación deste Cigo? Porque claro, ti dicías que foi o máis ambicioso en canto á inversión, un pouco Sí. a todo o que hai ao redor. Como foi, bueno, ese traballo que é importante que tamén falalo porque a xente se pensa moitas veces que as cancións é simplemente estás na túa casa, compós, vas ao estudio, todo moi rápido, todo moi sencillo, a veces é así, pero hai moitas horas de preparación, hai moitas horas de grabación, hai moitas horas de postproducción, do máster, de non sei que, de non sei canto, como o viviches ti? Sí, bueno, para min foi un pouco como ir a un parque de atraccións, ¿no? Porque sí que é certo que creo que eu non son moi fan dos estudios sí, pero de gravar non tanto. Póñome un pouco alerta, nervioso. Non sei se nervioso, pero alerta, non? Sempre, bueno, que falaba ao principio da inseguridade, non? De tratar de estar á altura, non? Polo tanto, eu tiña as cancións, en realidade un par de cancións as acababa de compoñer antes de meterme no estudio, e logo, bueno, gravo no estudio en Madrid, en un estudio Septiembre de Borja Montenegro, que es un productor maravilloso, unha persona excepcional. Eh, bueno, entón, falanme de músicos que van a colaborar no disco, non? Que traballan con Borja. E claro, músicos maravillosos que eu coñezo por traballar con Quique González, con Bunbury, con etcétera, etcétera. Cuidado, Sí, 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 con Perales, como Sabina, que es Borja. Entón, claro, eh, non recordo recordo en especial o día de Pablo Serrano, que é o batera do disco, tipo maravilloso, moi amable. Eu cheguei bastante acojonado porque decía, bueno, a ver se lle gusta. Claro, porque no fondo queres gustarlle ás persoas que graban, ¿no? Porque dices, bueno, xa que van a grabar, espero que lles que guste. sexa algo que disfruten tamén, que lles guste o que están a Sí, facer. a verdade é que teño un bo recordo daquel día con Pablo, porque Pablo portouse, a verdade, foi moi cariñoso conmigo. Eh, ves como está o proceso, como traballan, ¿no? Como traballou Borja con Pablo. Estaba Juan tamén, que foi a persoa que mezclou o traballo, non? O disco. Eh, como te estás dando conta que hai un montón de xente tratando de que as túas cancións teñan forza cun respeto maravilloso, non? Impresionante, porque é a verdade, non? Un respeto moi bonito. E logo, pois, o mediodía íbamos a comer, comíamos xuntos, e logo, pois, seguíamos traballando, non? Así durante un mes que eu viaxaba dende Coruña en autobús 8 horas a Madrid para, para gravar. E teño un recordo moi bonito da grabación deste disco. Logo, evidentemente, sí, a mezcla, a grabación o sea, logo, primeiro gravaron os músicos, logo gravei as voces, pero esta é a primeira vez que non gravo ningún instrumento. Bueno, a voz como instrumento, pero non gravo ningún instrumento. É algo que tiña pensado xa de fai anos, e creo que
siente que toca moi ben, moitísimo mellor que eu, que nun disco, o disco ten o problema de que permanece, non? Por lo tanto, tens que facer as tomas, tens que facelas ben, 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 pero non é unha cuestión de equivocarte ou non, é unha cuestión de actitude, de moitas cousas. Creo que cada un ten que saber facer o que eu creo que o meu traballo neste disco era centrarme moitísimo en como cantalo con dignidade, non? En como darlle a intención que eu quería cantándolo. E creo que, bueno, nótase. De feito, en directo, quero decir, non quere decir, toco en directo todo o rato, todo ben, sabes? O sea, pero sí que no disco algo que permanece, non? Eu humildemente creo que non son un gran guitarrista de estudio. Tampouco busco ser guitarrista de estudio, busco ser outra cousa. Cantaríame ser un gran un gran guitarrista de estudio, pero non é o caso. Pero, joder, que regalazo tamén persoal o feito de que isto pase, non? De que ti te poidas permitir facer o que querías, que era centrarte na voz, centrarte nesa parte, e ademais, como ti dicías, un disco que vai a permanecer, xa sexa en plataformas ou en físico, que o físico vai a quedar aí para os siglos de los siglos, que eso é máis difícil que desaparezca, é un disco que xa non é só que ti te centres na voz, senón que estás acompañado de grandes músicos, de xente que tocou con xente que ti tamén que personalmente admiras ou que che gusta a súa música ou que tal. E, joder, ten que ser tamén, pois, hostia, é que esta xente está tocando nas cancións que eu fixen na miña casa, no meu cuarto, e esta xente está grabando isto. Claro, claro, claro. É unha sensación rara. É unha sensación rara, pero moi bonita, a verdade, non? Sobre todo, xente que se pon que traballa en función do que en función da canción, non? Respetando moitísimo a canción. Eh, os baixos mandos neste caso de Borja, que fai un traballo espectacular, son a nivel, mira, eu recordo que chamoume moitísimo a atención, por exemplo, como se gravaron as bateras do disco, non? Como como Pablo gravaba dunha maneira e como Borja tiña outra maneira, e como falaban entre eles, e como chegaban a acordos, non, isto facemos aquí, non, aquí alá. Estaba Juan, que era o que iba a mezclar o disco, que era o tipo que logo, vale, isto ya logo o apuntas, non sei que, isto cortas, non sei que. Quero decir, ese traballo, non, que bueno, que a verdade é que non a xente non coñece, pero é un traballo moi interesante. O como eu non o contrabaixista foi Jacob Regulón, que é o contrabaixista, por exemplo, coñezo de Quique González de toda a vida, e non puiden estar o día da grabación de Jacob, eh, pero tamén seguro que foi unha pasada, porque, quero decir, o traballo do contrabaixo é maravilloso. Logo Borja grabou as guitarras e os baixos do disco e fixo coros nalgún momento tamén. Joder, Sei que que guai. toda esta xente que ten unha capacidade, bueno, que ten unha calidad impresionante, xente, aparte que foron, en xeral, foron super cariñosos conmigo, non? Que é moi importante, non? Cando entras nun estudio, non? A pesar da incertidumbre, bueno, que a mí me xenera certa incertidumbre o estudio, porque a xente espera que, bueno, que estés ben, que sexas, que o fagas todo moi ben a primeira, e non sempre sucede. Creo que Porque é importante moitas veces. comentar isto, pois que hai horas e horas, que hai tomas e tomas, que corta de aquí, quita de lá, isto sí, isto non, isto vamos a facer desta maneira, quedarías, o sea, falar do estudio de grabacións de discos daría para miles de horas, pero creo que é Sí. importante, aínda que sexa así con pinceladas, con rasgos xerais, comentalo, para que a xente se dé conta de que hai moito traballo, de que se valore, que o disco despois
xa non o teu, en xeral, calquera disco me refiro. Sí, Sona mellor, sona peor, pero hai que entender o traballo que hai detrás, porque a veces un disco non sona perfecto porque non hai tanto posibilidade de cartos, de tempo, para poder darlle moitas voltas. A veces a xente grava en 4 horas, grava 10 cancións porque non pode alquilar un estudio máis tempo ou tal. E creo que é importante valoralo de todo para saber o porqué de como sona, e neste caso, pues, joder, que hai moitos músicos detrás, hai moitas horas, hai moito traballo, moita incertidumbre, moitas horas de bus, moitos cartos para tamén dicir, hostia, pues, joder, hai un traballo da hostia, César, ole tus huevos por todo isto que hai detrás e por toda a xente que se movilizou e todo. E creo que é importante contalo por isto, para que se sepa e se valore máis o que facedes. sí, eu creo que en realidade, no meu, o sea, no meu caso creo, non, que gravar un disco de independencia que é bastante habitual, non? É o camiño que temos moitos e está ben, non hai problema. O problema é, claro, ter que, o que falaba outro día, ter que estar facendo todo ben, todas as cousas que tens que facer ben, non? O sea, dende o manager, desde ser manager desde as redes sociais, etcétera. O tema é, eh, sí, que é certo que hai moitos músicos e moitas bandas que, bueno, que fan o que poden facer, non? Que teñen as circunstancias que teñen e gravan discos como poden, non? Eu neste caso quería tratar de facer unha proba, unha inversión máis grande, e grazas aos mecenas, pois conseguino. Pero bueno, o mellor teño que volver outra vez a aos discos máis humildes nese sentido. Quero dicir. O disco que, por certo, enseñaches aí un par de veces, pero se pode todavía adquirir, non? A xente o pode adquirir, que está aí en físico. Sí, sí, o disco quedanlle pouquiñas copias, pero aún se pode adquirir bueno, nas miñas redes sociais. Que as redes estarán na descripción, como sempre, para que a xente se poña en contacto contigo. A portada, tío, me flipa. O sea, creo que a Según portada é moi característica do que ti queres contar ou do que explicabas antes un pouco de ansiedade e tal, pero a portada me flipa porque eu sempre digo estas palabras que uso moitas veces para definir cousas que nadie se entenda mal porque van con todo respeto e con todo cariño. O sea, unha portada sí, básica sen nada máis que ti. O sea, que decir, non hai un fondo da hostia, non hai 50.000 cousas. Ti, en distintas situacións, e expresa perfectamente el yo contra el yo. O sea, porque non ten nada, que decir, non hai nada máis que ti. E está mallada, está sí, eu suficientemente traballo. marcada para o que ten que ser. Claro, eu traballo con xente neste caso, que xente que me coñece de toda a vida, que son un tipo con moita sorte, bululú, que é o que fai o diseño do traballo, sempre veñen con ideas moi guais, non? Con ideas moi, as ideas, o proceso parte de que un pouco como vai se chamar o disco, de que vai a cousa. E preséntame un montón de ideas, non? A idea un pouco esta deste, bueno, non sei como se chama na fotografía, isto de que parece que é a mesma foto, pero que es que non recordo agora o nome do que de como se chama na fotografía. Pero é unha idea moi guai que defendía moi ben a idea tamén do tema do disco, non? Quero decir, os diferentes estados de ánimo, as diferentes situacións, que ten que non só eu, senón todos temos, en determinados momentos da nosa vida, non? De como comportarnos, de como, as veces que estamos tristes, que tenemos medo, etcétera, etcétera. Por lo tanto, está guai. Logo,
a idea de que se xa tamén en blanco e negro está pensada tamén, colores bastante neutros, non? Un pouco directo, non? É un diseño moi pensado, o sea, aparte de ser moi simple, é un diseño creo que moi pensado. Que estou, a verdade que estou moi agradecido, moi contento co que fan Bululú conmigo É que, no tema dos diseños, sí, sí, sí. é que me parece moi bo, por eso dicía que, joder, eu sempre digo moitas veces, explico, para valorar algo como positivo, digo de simple, e sei que a veces se pode sentir como que unha crítica, ao contrario, porque creo que é moi complicado explicar moito ou que unha foto ou que unha portada ou que algo artístico diga moito con pouco, o sea, a iso me parece porque non é para min non é nada Ah, fácil. Entón me parece maravilloso. E xa por ir rematando tamén quero, bueno, lanzaches tamén un par de videoclips aí que un par de pezas audiovisuais que tamén unha delas asistín aí a presentación e puiden ver aí in situ como fixeches ou como o resultado que tamén o mismo son vídeos que non teñen moita cousa pero son o suficientemente adecuados para o que ti queres contar ou o que pide a canción que, bueno, tamén te apetecía darlle esta doble vida ou esta nova vida ás cancións, non? Cunha peza. sí, un pouco a reflexión era, bueno, de feito, en breve gravaremos o terceiro videoclip do disco. Pero un pouco a idea que temos Andrei Cusim, que é a persoa que o está facendo moi ben, además, é reivindicar un pouco a simpleza, non? O non a simpleza, pero sí que facer vídeos moi pelados, non? Videoclips pelados, o mellor, bueno, primeiro tamén un pouco porque tampouco temos moito presuposto, non? Pero tratar de reivindicar un pouco o de tratar de defender esa idea de un vídeo pelado, non? Un pouco máis sinxelo, pero ás veces que di moito, non? Que di moito. E creo que Andrei ten tivo ideas moi guais en todos os traballos. E a idea un pouco é presentar o vídeo tamén, no videoclip, nese caso, porque, bueno, hoxe en día, non, a esclavitude dos contidos, non, en redes sociais, a necesidade que temos de estar sacando vídeos constantemente, de videoclips, para que a xente, para que consuma, non? O que se fai, pero non sempre ten un respaldo. É difícil respaldar económicamente unha carreira facendo vídeos, facendo videoclips, facendo discos, etcétera. Por lo tanto, a idea era darlle un pouco máis de vida a canción Por si vuelves, que é a canción que lle dedico ao meu avó, por certo. Entón, é un pouco... a verdade é que eu estou moi contento porque non tiña videoclips e Andrei está facendo un traballo maravilloso. É que eu sempre cando alguén saca un videoclip me gusta fagan o que fagan porque a min Sí. personalmente mólame ver como a xente quere interpretar as cancións porque a veces tes unha canción con unha historia e o vídeo non ten nada que ver entre comillas que a historia que eu penso na miña mente. Eu sempre poño un exemplo duns grandes amigos aquí da Canle, amigos personales como son Capital Boscov, de Muros. Teño unha canción que eu, cando escoitei, levaba a típica canción de amor puro, casto, amor típico, normal e corriente. Sacan un videoclip desa canción e o videoclip iba de amor, efectivamente, pero iba de amor de xente con máscaras, de un pouco de sadomasoquismo, de amor un pouco máis pervertido, máis, sabes, do outro lado. E claro, Bueno, eu dicía a eles, hostia, cando mo mandaron antes de publicalo, o puiden ver un pouco o proceso como foron sí. facendo. Eu a primeira vez dixenlles,
¿qué cojones me acabáis de hacer? Que eu esta canción pensaba que era de amor puro, amor casto, amor tal, e ahora é que vos vou ver cantar esta canción no escenario e vos vou imaginar que as máscaras, vos vou imaginar aí dando os látigo e digo, pero claro, ao mesmo tempo me apasiona, me mola, porque claro, tiña unha imaxe da canción e co videoclip deronlle outra vida por completo ao tema e mola tamén ver como se interpretan visualmente as cancións. Eso me E parece... tes razón, de feito eu creo que eso está moi guai. Ás veces eu tamén penso que a mí cóstame interpretar, porque non actor non son, sabes? O sea, pareceme unha responsabilidade que non neste caso non quero ter. Sabes? Moitas veces o penso, non? E digo, bueno, quiero que sexa algo moi natural, non? Hmm. O sea, que sexa... Entón, claro, neste caso pasa, porque as cancións fanse nun contexto, o público as entende dunha maneira que tamén é bonito eso, né? É bonito que penses que sea unha canción de amor, cando en realidade é unha perversión absoluta, non? Sí, sí, sí. É absolutamente romántico, pero bueno, pasa nas cancións tamén, mola iso, non? Mola. Por iso falábamos do principio, o que falábamos del principio, de sentirse identificado, tío, hai unha frase, non? Cando estás nun momento de desamor, recordo que alguén dicía algo así como no estás nese momento donde todas as canciones de amor ou de desamor falan de ti, non? Hmm. Quero decir, que pasa? Que cando ti vas cos cascos escoitando o tema do artista que te gusta, bueno, basicamente ti fas tu película do tema. O mellor, Hmm. sabes, a mí pasoume moitas veces con moitas cancións de amor que non son de amor. Non? Sí, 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 é que Sí, sí. cando faz esa vida, joder, mola, mola moito. Mira, falábamos dos directos durante varios momentos da entrevista, falábamos, ti decías que o disco guai, pero que a xente que te vai a ver, non? Que en directo mola. Esta data creo que é obligatoria comentala por varias razóns. Unha porque é moi especial, supoño, para ti tocar no lugar onde vas a tocar. É moi especial compartir escenario con quen vas a compartir escenario e é moi especial o motivo de por que esta actuación e que o 27 de marzo vas a estar actuando no Teatro Colón aquí na Coruña compartindo escenario nada máis e nada menos que con Pedro Pastor e Silvia Penide. Que eu, Silvia, vou aproveitar isto, que eu non a vira actuar. Mira que, joder, Vale, va, va. ten unha carreira xa contundente, xa leva moito tempiño. Eu non a vira actuar. Non me coincidira, non puidera, non había maneira. Vina abrir o concerto de Mau na Mardi Gras e cantou tres cancións, unha delas aí a capela, interpretou un par de poemas polo medio tamén. Sobre todo o momento da capela que subín despois eu un anaquiño tamén a miña conta do que fixo. E foi vale dicir, hostia, pero así, o sea, de buah, por que non vin isto eu antes? O sea, por que non fixen o esforzo de poder ver isto en directo algunha outra vez? Porque me pareceu brutal. E aí está desos tres para celebrar nada máis e nada menos que o 30 aniversario dunha emisora, dun proxecto, dunha xente tan increíble como a de Quack FM. Sí, a verdade é que, bueno, é importante, non? E agradezo moitísimo. Logo eu, na miña época universitaria, durante un trimestre, tiven un programa en Quack FM, con compañeiros de facultade. Evidentemente, eu xa participei en proxectos con Silvia. Silvia é unha persoa cunha carreira envidiable, nun sentido de que é unha persoa que representa moi ben o oficio, traballa moitísimo,
ten unha mirada persoal, unha maneira persoal de facer cancións. Eso hai que reivindicalo, sobre todo neste momento, non? Hai que reivindicar tamén de que artistas, bueno, cantautoras como Silvia, artistas como Silvia, pois teñen que ter un espazo en, en Galicia e fora de Galicia. Bueno, evidentemente o feito de haber traballado con ela durante tanto tempo, ou moito tempo, pois fai que o concerto sexe especial. E logo, evidentemente, Pedro Pastor, que é un cantautor maravilloso que eu coñezo cando ele era moi xoven, coñecino no Libertad 8 en Madrid, eh, e que ten un traballo maravilloso tamén que está funcionando moi ben tamén, non? É un honor tanto colaborar, cantar en un cartel con Silvia e con Pedro. E logo coac FM 30 aniversario, que creo que é o máis importante do evento, e que polo que eu creo que, bueno, hai que reivindicar tamén, estou reivindicativo demais, creo, pero hai que Bueno, reivindicar, hai que reivindicar o espazo das radios comunitarias, e despois do varapalo que hubo no ano 2020, do tema eh, que ca licencia, que... os da liberdade querían, sabes, Sí, querían dar zapatilla, querían sí, cortarlle aí. querían cortar, vale. Pois creo que é necesario, 30 anos, son moitos anos. A verdade é que non estou metido na asociación, pero eu creo que ten que ser unha pelexia moi grande, e hai que aplaudir esa pelexia. Síntome moi agradecido de celebrar ese día o 30 aniversario de Quack FM. A ver, ten que Sí, ser moi sí, sí. complicado. Ao final, eu fago o que fago a un nivel pequeniño, teño as miñas complicacións sacar adiante, ti fas o que fas ao teu nivel, tes as túas complicacións. 30 anos cun proxecto de radio, con tantos programas, con tanta xente, con todas as trabas legais que lles quixeron poñer dende aí, como dicías ti, os amantes da libertad, pois querendo coartar a libertad de xente que fai unha labor, con todo o que fan a maiores, cousiñas actos que van facendo, cousas que organizan, ese concurso de bandas que organizan, que me parece dos mellores concursos, porque quen vai a tocar na final vai levar cartos, gañe ou non gañe, dan posibilidade de tocar no noroeste, bueno, que fan pola música especialmente hai moitos programas que dan visibilidade A aos visibilidade, grupos. exacto. Entón, joder, mola moito que sigan, e mola moito que o celebren precisamente pois con isto nun lugar como o Teatro Colón, que, hostia, é que o Teatro Colón, joder, eu creo que como músico dos sitios que me molaría poder tocar unha vez, hostia, sería, se fose músico, tocar no Colón, que unha gozada. E vai na descripción tamén, en la que espero que no momento no que isto se emita xa queden moi poucas entradas, pero na descripción, se hai entradas, pois vai estar o link para que a xente poida compralo e vai a disfrutar dunha noite de moita música e unha noite de reivindicación dun proxecto, de celebración dun proxecto como o de Quack, que creo que mola moito. César, non te quero roubar moito máis tempo do que xa te estou roubando. Non roubas tempo. Non Sempre, roubas nada de tempo. é que sei que pasa, sempre un placer, tío, falar contigo, tanto aquí na Canle como as veces que coincidimos por aí, tanto para ir a verte actuar ou aí na calle San Juan disfrutando de algún dos que andan tocando por aí, ou en calquera lado un día do Dépor ou o que sexa, que sempre mola porque creo que isto, poucas veces me permito isto, pero vou a pelotearte un pouquiño. Veña, no, que Eh, va. Gracias, porque gracias. sí que Gracias creo. polo que dis. Para mí tamén é importante, o sea, quero decir, un placer falar contigo. É, Contame. é que, joder, me mola porque xente como a ti que, bueno, que
xa non como faz como músico, que a mí me mola a túa voz, me mola o que verte en directo, creo que ojalá poderte ver moitas máis veces das que te vin a todo agora, pero vinte en varias situacións e mola. Como persona creo que é unha gozada de persona que mola coñecerte, aparte a xente que temos en común sempre fala maravillas e mola moito. Tete aquí falando sen filtros, sen problema, contando a túa realidade da forma na que o faz e contando moi ben, porque creo que o contas dunha maneira que a xente se pode ser consciente do que hai cousas boas e cousas malas, pero, oye, aquí estou, aquí pa diante, estou traballando e este son eu, Sí, tal e como ves. E de verdade que agradecido por prestarte unha vez máis a visitarme aquí na miña casa virtual. agradecido eu por falar contigo, a verdade que un placer. Eu creo que o que falas dos filtros, non? Eu creo que cada día máis é necesario falar do que lle sucede a un, non? Neste caso no tema da música, e tratar de falar sen filtros, sen filtros sobre todo a nivel persoal, non? E tamén agradecer un pouco o espazo, non? Que se me dá que dasme a min que bueno, son un tipo bastante independente e agradecidísimo estou por falar contigo e porque nos veamos máis veces. E no que respecta á xente, despois desta conversa, non sei que vai a vir ahora mismo, a verdade é que non teño claro cales van a ser as seguintes, pero se sale o que teño en mente, vai a seguir sendo un mes de marzo moi guapo. Se alguén me coñeceu no día de hoxe, o que digo sempre, como dixen antes, hai 250 conversas publicadas. Lóxicamente non tedes que ver todas, xente, porque son moitísimas horas. Son máis de 4 días de conversas enteiras. Entón, non hai que velas todas. Simplemente o que pido sempre que miredes a persona que pasou por cada programa, miredes fulanito o radar con, fulanito o radar con este grupo, o radar con fulanita, colledes, vaiades ás plataformas digitais, a YouTube, a onde que irades, ou busquedes concertos deles, escoitedes a súa música e valoredes proxectos que hai moi guapos e proxectos que mola moito, e depois se queredes ver a conversa, pois de puta madre, pero vos mirade o que fai esta xente. E nada máis, volverte a agradecer, tío, que estivese por aquí. Vou facer unha reivindicación que creo que ti vas a concordar e que fai moito tempo que non fago, e estaba pensando agora que creo que é necesario volvelo a dicir, e é que aí atrás teño unha bufandiña de Palestina e creo que é importante volver a deixar claro que o que está pasando ali é un xenocidio, e por moito que estemos unhas semanas, uns meses que, bueno, que parece que non pasa nada, siguen Xa, pasando cousas aí, sigue entón pasando, sigue. me A verdade é apetecía. que é unha barbaridade. Buah, tío, cada vez que dentro de 20, 30 anos miraremos atrás, eu creo que é algo que, bueno, que creo que neste caso, non, as normas, é como xogo revolto, non? Como se decía, non? Xogo revolto, hai que volver a empezar, non? Volver a empezar porque, bueno, a verdade é que, bueno, é o auge da extrema derecha, os pensamentos É moi forte. racistas, quero decir, xente que antes daballe vergoña opinar, decir barbaridades. Neste momento hai barra libre, as redes sociais favorecen a barra libre. O que pasa que, claro, eso é unha reflexión de 2 horas e media, non? Eu entendo que poder opinar, non? Entendo que podamos opinar entre comillas, non? Porque hai opinións Que hai, que vaya. exactamente. Hai opinións Exactamente. que vaya por Dios. E de feito, bueno, tamén creo que neste momento, e acabo, hai un montón de xente que non ten ni idea do que fala e o fala igual. Por lo tanto, eu creo que últimamente eu trato de eh, eh,
mantenerme un pouco ao marxe de cousas que non entendo. Quero decir, sería difícil que alguén que non sabe, que non é enxeñero aeronáutico ou enxeñera aeronáutica, falando de facer de como se fai un avión, non? Pois o mesmo está sucedendo neste momento, pero creo que hai un auge grandísimo de cousas que a historia xa nos di que non. Palestina pois foi unha cousa máis de, bueno, un xenocidio, un tan inxusto o que está a suceder en Palestina. Eu moitas veces creo que non sei que facer, nin como facelo, nin sinto as miñas incongruencias con respecto ao tema, non? Sinto que aquí, pois, de feito, eu teño pensado, levo tempo pensando, o que pasa es que agora neste momento, por circunstancias, non pode ser de facer un concerto pro Palestina moi bonito, en un espazo grande, con un montón de grupos, con xente que queira participar, que non só cantautores, vai haber de todo. Que a idea é que sexa un proxecto moi ambicioso, conseguir sacar diñeiro para enviar a UNRWA, asociacións palestinas que coñezamos de primeira man, e tratar de facer algo, unha cousa pequeniña, porque nem sequera é... Pero eu creo que non sirve só con decilo ou con compartilo. Moitas veces trato xa de non compartir porque fago moita reflexión sobre este tema e creo que visibilizar, din que temos que visibilizalo, pero non como, non sei, es que non sei, a verdade é que teño un montón de preguntas Somos dous, eh, Somos dous, a ver. que non o digo con todo o respeto, a verdade é que un xenocidio, eso está clarísimo, unha permisividade internacional absoluta e bueno, hai que seguir pelexando con moita luz frente ás persoas que queren cambiar o relato da historia e que queren darnos a entender que, bueno, mentirnos, contando que o que suceden son outras cousas diferentes non que non é o que pasa, non? Tal cual, pois mira, conta comigo, cando eso vaya pa diante, conta comigo para facer o que sexa, presentar, estar Por na suposto. entrada, o que poida ser. Presentador, xa és presentador, Conta, ti conta comigo. xa te teño de presentador. Eu estou disposto a colaborar aí. Nada máis, xente, simplemente dicir o que digo sempre e é que é certo que o corpo humano, verdad, con auga, con comida, con nutrientes e bebida, o corpo pois sí, vai seguir adiante, biológicamente o corpo vai a poder, non, tirar para adiante como se di, pero se a ese corpo lle quitas a música, ai, como que a mente, a vida non é tan. Dentro de todo isto, pois é todavía moito peor. Así que, xente, vémonos na próxima conversa, pero sobre todo, vémonos onde haxa música en directo e se esa música é a de César Decenti, pois mellor que mellor. Ata a próxima, Moitas xente. grazas. Chao, chao. Xa.